sesión plenaria. Daría a palabra a secretaria de Técnica unha aclaración agora para todos. Sí, pero nada, boas tardes a todos. A ver, eu quería, o xeito da miña intervención era facer unha corrección a unha información que dei no anterior pleno. No anterior pleno ordinario, no punto de moción por razóns de urxencia, o voceiro do Grupo Mixto presentou unha moción de xeito oral. Despois do tratamento desa moción, eu solicitelle que de cara ao futuro que presentase as mocións de xeito escrito, como ordenaba o noso Regulamento Orgánico Municipal. Pero confundíme, equivoquei. O noso Regulamento Orgánico, no caso de mocións por razón de urxencia, precisamente por esa situación de urxencia, permite que as mocións se poidan presentar de xeito escrito ou de xeito oral. O que se ten que presentar de xeito escrito de modo obrigatorio son as emendas, de aí veu a miña confusión, que as emendas é unha solicitude de cambio ou dun ditame ou dunha proposta. Un ditame é aquele asunto incluído na orde do día que xa foi tratado, debatido e ditaminado pola Comisión Informativa, e a proposta é un asunto incluído na orde do día que non pasou pola Comisión Informativa. Como dixen esa información equivocada no seo dunha sesión plenaria de maneira pública, tamén creo que a corrección ten que facerse do mesmo xeito de maneira pública e no seo dunha sesión plenaria. Entonces, quero pedirlle disculpas ao voceiro do Grupo Mixto e tamén ao resto dos membros da corporación, porque dei unha información que non era correcta e quero que se corrixe, que quede claro o máis axiña posible para non sentar un precedente erróneo de cara ao futuro. Nada, simplemente era eso. Moitas gracias a todos. Pola parte que me compete, gracias pola aclaración e arrostémoslo todos. E o que a honra é a disculpa. Vale, pues gracias. Ben, o primeiro punto da arte do día é a ratificación se procede da inclusión dos asuntos nesta mesma período. Somente unha pregunta. A final chegou antes do pleno a comunicación dos días? Non chegou nervios. Bueno, xa ve que todavía non chegou ao Concello, non temos constancia, e ora vou a dar as razóns que motivan a urxencia, que son a aprobación do post adicional 2/24, a solicitude aprobada polo Pleno Corporativo ten que ser enviada á Deputación Provincial como data límite o día 13/9, e, polo tanto, non é posible esperar ao Pleno Ordinario do mes de setembro para votar este acordo. A fixación dos festivos locais para o ano 25, cando se convocou e non chegara a solicitude de fixación deses días, a día de hoxe tampouco, desde a Consellería de Emprego, pero adoita chegar ao longo do mes de agosto de cada ano, xa sempre chega no mes de agosto. E aí pídennos que sea para ser remitida antes de finalizar o mes de setembro. Así, é probable que non se poida esperar ao pleno ordinario do mes de setembro para votar este acordo. Por outra banda, porque entre que se celebra o pleno, se convoca, se manda as certificacións, bueno, xa sabemos todo o que pasa. E por outra banda, hai membros corporativos que collen vacacións, ou iso o que se comunicou, e empregados municipais. Así, unha vez ultimados os expedientes administrativos, consideramos axeitado sometelos a coñecemento do pleno antes desta data. Celebrar unha comisión informativa con carácter previo á celebración deste pleno impediría respetar os 2 días hábiles de antelación entre as convocatorias e a celebración dos seus órganos colexiados. Por todas estas razóns, é polo que a Alcaldía propón ao Pleno Corporativo de Lousame que ratifique a inclusión na orde do día da sesión extraordinaria convocada para os xoves, hoxe, día 8 de agosto, ás 8:30, os seguintes asuntos. A aprobación se procede da solicitude post adicional 2/2024 e a aprobación se procede dos festivos locais para o ano 25. Ora, o que se propón é a ratificación da inclusión dos asuntos na orde do día. Algo que comentar? Sí, o noso voto vai ser en contra, obviamente. A fixación dos festivos locais xa trouxemos ao pleno pasado dende este grupo. Vamos votar en contra. O que se argumenta aí foi o mesmo que argumentamos dende o BNG para os festivos locais, dende o día 26
de xullo, sábense cales son os festivos, como que o cadro de festivos, perdón, desde o día 24 de xullo, desde o día 24 de xullo sábese como que eran os festivos a nivel galego, podía vir perfectamente os 2 puntos ao pleno ordinario. Esta convocatoria trasladouse nos po día 1, 3 días despois hables de que tuvéramos o pleno ordinario, co cal o noso voto vai ser en contra. Vostede, non quero entrar en polémica, simplemente aclarar. Vostede terqueou nese pleno que xa se enviara dende... Non é certo. Vale, pois está, non é certo. É iso que pensei. Bueno, E dígame, sí. nos vamos a abster porque creemos que estes 2 puntos do día se podían incluir no pleno ordinario. Neste pleno ordinario que pasou, tanto o dos días festivos como o do pós. Antes non houbera a solicitud, podíamos aprobar igual, porque sabíamos cales iban ser os días. E nós creemos que nos vamos a abster por eso. Ben, vamos a votar a favor da ratificación da inclusión dos asuntos do mediodía e agora pasamos ao seguinte punto. Perdón, Abstencións. sí, pero xa se manifestaron. Sí, perdón. Abstencións en contra. Por iso non nos porque manifestou de viva voz. O segundo punto do mediodía, aprobación se procede da solicitude posadicional 2002-2024. Teñen toda a información no seu poder, dende para uns días, non? Vale. Saben cal é as obras que se incluyen e o gasto corrente para onde vai a ir, está todo aí. Ahora, comenten o que queiran, tomo nota e despois votar. Non sei, eu teño unha pregunta, temos máis unha pregunta, pero unha das preguntas é a empresa adjudicataria que é de Benito Rodríguez Camaño, Benito Rodríguez Camaño, según venía na documentación. Seguro que sí, seguro que sabe. Alguén se informou se ten infraestructuras ou maquinaria para levar a cabo un riego. Benito? Benigno Rodríguez Camaño. A mí non me consta nin como traballador do Concello. No, Como empresa. No, como empresa. Sí, pero se comproba de todo, a solvencia técnica. Teño que ir, pero... Que marchou no Concello, que eu recorde, e que aparte que todos se negaron porque non tiñan tempo, foi Johnny Tuñas, No, estou falando desta obra, de Souto Redondo. a de Souto Redondo. Sí. Non teño ainda constante de esos directamente. Pero non te quere decir que non este, é que non vou, non estou na mesa de contratación e cando me chega, pois a mellor chego antes a información de que eu mirar, pero toda se mira, aparte se é na adjudicación dunha obra, corríxame si... Pero vamos a ver, eu creo que hai un erro. Eu creo que tamén. Eso é algo que se vai a solicitar agora. Que hai un estudio dun arquitecto que é Manuel Rodríguez. Sí. Pero despois hai ingeniería. Sí. Eu entendo que é quen vai facer a obra, ou é... No, é que eu estaba xa sorprendida. No, eso é no previo a obra, nos A proxectos. mí non sei. Se ainda non licitamos, se ainda non pedimos, se ainda non se mandou, ainda non resolveron, se decían, pois algo se me está a escapar. Vale, entonces, vamos. Vale. Alguna cousa máis? Sí, que me parece que é un presupuesto moi baixo, O de que? o desta obra. Porque son tramos, se lle dicen que era o primeiro tramo, o desa obra. Claro, Está o do polideportivo, 52.000 algo, con proxecto, e está no polideportivo, non me quiste coberta señal. Son 59.939 en total. Pito proxectos me dan, e digo que o revisen para que non me sorprenda despois con algún incremento, volven a mirar. Non, o problema que vexo non é o incremento. É a calidade de traballo que pode ter a xente que vai asfaltar por ese precio.
A ver, está O da de que cuberta- fala, da cuberta ou do asfaltado? Do O asfaltado. asfaltado é un Da cuberta parece razonable. tramo pequeno, Cantos de Soto anos Redondos. Sí, e despois hai que continuar. De momento vimos a bachear, porque se incluirá nun seguinte proxecto. Entón, todos os buratos que queden a partir de ese punto vanse bachear. Que iso que entraría en gasto corrente en bacheos, que fará, pois, que se dispoña a facer, que hai moi poucos que teñan disponibilidade para bachear. A mí, levo dende o mes de xuño, maio, peleando con moitos, non poden, non teñen traballadores, están en obras grandes, solamente hubo un que se prestou, de momento, e agora creo que teño outro de Lousame que tamén se vai prestar. Pero non vai a pensar, hai constructores pequenos que podan afrontar a obra antes de 3 anos, tampouco, non está sendo fácil, ni para particulares, ni para administracións. Ojalá se corrixan e se mellore nese aspecto. Alguna cousa máis? Ben, votamos entonces a solicitude de posta adicional 2/2024. Votos a favor? Vale. O punto número 3 é a aprobación se procede dos festivos locais por ano 25. A ver, estuve mirando, que non o tiña mirado outro día, e eu sin mirar non solo me incluir nada en ningún punto da orde do día, vale? E unha das cousas é, cando coincidían os festivos de Lousame, San Lourenço en domingo, Furime, como sempre, en domingo, agora queda no San Roquiño, que é o venres de San Roquiño, e queda no San Marcos, que a xente sempre sabe de cal é a costume aquí dende fai anos, e que van a feira, que incluso no cole pues, faltan, vamos, nenos, pero non aquí, nos concellos todo de redor, non? Entón, nos propoñemos eses dous. Non sei que se vostedes queren añadir algo máis, cambiar. A nosa opinión é destes anos pasados, non vai cambiar nada. Que corresponde co que estamos dicindo ou non? Non, a ver, parecenos que se agora poñamos por caso que San Marcos cadre nun fin de semana, temos 2 festivos na parroquia de Talla. Sí, ou na de Talla non fixe de Talla, Furime non é de Talla. Xa, pero... Cal é a outra de Talla? Furime San Lourenço. Ah, si, San Lourenço vai ser inamovible xe pola semana. Entonces, eu nunca vi un Por qué? festivo Porque todo local mundo... que non foran, sempre que non eran eses dous, que non foran na parroquia de Talla. Perfecto, pois quitamos San Roquiño para o ano, se cadra, se hai outra que cadra na parroquia que usted considere, que non sexa domingo, como pasa sempre en CES, vale? Pero tamén hai lunes, Tamén en Furime hai 3 días, pero... podemos lle dar un pouco Que de- prefiren o luns? Claro, porque non. Non lo digo, pero que se o plantearemos aí, perfecto, a mí pareceme o Eu non planteamento, estou dicindo que logo sean votaremos deles, o eu estou que se dicindo en diferentes parroquias. hai parroquias que non hai outra isto, ni certo. Non, iso que comentamos sempre, vamos a abster, porque consideramos que o festivo local tiñase que rotar por todas as parroquias, que todos os habitantes merecerodes de ter un día festivo para eles. Pois para vostede, o día de San Lourenzo inamovible, dixo no xa varias veces, ano tras ano. Estamos a intentar protección, Non, pero a única que temos. inamovible, pero consideramos que sí que se podería ir rotando o outro día, xa dixamos. Rotando outro día como... O día de San Roquiño, o Venres de San Roquiño, podía ser a Vela Forramos, ese día, podíamos ir metendo pois unha Jorjosa, ou ainda que non haga orquesta, poñendo en outro día. Antes sí que tiña razón de ser o día de San Marcos, pero nós consideramos que a día de hoxe non ten razón de ser, xa non é festivo en ningún concello limítrofe, as escolas xa non corren tampouco libre ese día, etc. Collen manter o seguinte. Non, as escolas levan anos sin coller xa festivo o día de San Marcos. Entón, consideramos que
un festivo local perdido, e ainda lle recordo que unha persoa das súas filas, Propoña un cambio, non queremos San Marcos, cal collemos? pois xa lle acabo de poñer propostas, ir rotando un festivo Non, local. estou falando do ano 25. Pois agora mesmo non sei como cadra San Xoán. Si xa tiña mirado este o pleno Sí, pero que pasado. tiña apuntado Non como hai que festa día. de San Xoán, salvo a festa das fogatas en todas as aldeas. Pero que Sería o a xente 24, celebra igual, sería a o xente- 23, non o 24. a xente celebra igual os festivos, o día da súa parroquia, igual abonan a orquesta. Porque a xente eses días xúntase na súa casa para comer os seus familiares. Abonan a orquesta, e que o cal para nós parece o máis razonable é que un día dos festivos se rote cada ano por unha parroquia. Vale. Mira, eu quería apuntar unha cousa. Nós non estamos en desacordo en que se faga en San Marcos e San Lourendo. Que non estamos? En desacordo. Ah, Que estamos de acordo que se fagan en San Marcos e en San Lourendo. Parecemos que son días tradicionales para o Lousame, que non se debían, pero sí que cando cadra nun festivo ou nun fin de semana, neste caso, sí que se debía de mover. pero iso facemos sempre, cando cada Claro, non sempre facelo en San Roquiño, non sei. Vale, iso é o que notei, San Roquiño cambiar para o próximo ano. Este ano non o vamos a montar, pero a partir de aí debatilo, e se queren quitar San Roquiño, é unha proposta que fan ambos. Votos a favor destes días festivos? Isto xa vou pasar a miña agenda persoal. En contra? Abstencións? Nada máis. Agora levantamos a sesión.